Boiro prepárase para vivir este sábado unha xornada deportiva de primeiro nivel, coa 22ª edición da regata contra reloxo de Traíñas. Desenvolverase durante toda a xornada. Pola mañá, a partir das 11:30, terá lugar as probas das categorías base e veteranos, mentres que pola tarde competirán as categorías absolutas a partir das 5. Vamos a cubrir as distancias para as categorías absolutas en 2 longos, con unha distancia total de 556 metros, na categoría veteranas 4.000 metros, e para as categorías base igual 4.000 metros con 2 longos. Estas últimas compiten a modo exhibición, non hai competición como tal. E despois para as categorías BCS, que son as tripulacións de loita contra o cancro, terán que cubrir unha distancia de 2 km repartidas en 2 longos. Dende o punto de vista organizativo, vamos a repartir na xornada de mañán e xornada de tarde. Na xornada de mañán arrancarán ás 11:30 as Traíñas BCS, con 4 equipos na categoría veterana, con 19 equipos e 2 equipos na categoría base. A principal novidade desta edición é a estrea dunha bandeira solidaria en beneficio da Asociación Española contra o Cancro, na que tomarán parte unhas tripulacións moi especiais, formadas por mulleres afectadas por cancro de mama. Para min esta é unha novedade moi grande, isto de remo, porque non, a verdade é a primeira vez que se organiza en Boiro para a Asociación Española contra o Cáncer. E a min satisfáceme moito porque van a remar as rapazas que están con cáncer de mama. Eso para min é moi gratificante. Estas rapazas luchadoras. Onte decíame a min unha das que van a remar: Marisa, estou moi nerviosa, anda nerviosa, estate contentísima que lo vais a hacer genial. Dende o Concello de Boiro animan a cidadanía a chegarse ata o Peirao de Cabo de Cruz para gozar desta xornada de remo, na que tomarán parte máis de 60 embarcacións e 850 remeiros chegados non só de Galicia, senón tamén de outras comunidades como País Vasco e Andalucía. Estamos falando dunha competición deportiva importantísima que vai a transcurrir no noso concello este fin de semana, no Peirao de Cabo de Cruz. Estamos falando de máis de 60 traíñas, casi 900, preto de 900 deportistas, porque cada traíña compoñen a 14 remeiros, e se o multiplicamos, pois creo que son 800 e pico de deportistas que son os que van a vir a sábado a remar aquí a Cabo de Cruz.